Hola, que tal? Estamos no programa 122 de Recuncho Gamer Podcast, outro martes máis depois do parón de Semana Santa. E vemos, creo que xa foi tamén hai 3 Semanas Santas que oucadrou por datas semellantes que viñamos do cine de ver cousiñas relacionadas con Nintendo e hoxe pois repite esa historia. E para repetir a historia tamén, pois mira, daquelas acórdame que estaba tamén Lara, que tal, moi boas, Lara. Si, eu tamén estaba repetimos, esta vez repetimos e vimos a contar a nosa experiencia deso foi. Sí. Bueno, non falamos, non vamos a facer moito spoiler, non sei se é moito que spoilear. O spoiler que temos hoxe, temos novidades, igual que hai novos personaxes na nova de Mario, pois desta vez no repaso da película de Mario temos novos personaxe. Que tal, Joan, Emil? It's a me, Mario! Woohoo! Cambia de yo rótulo que entón tá mal, non se chama John. Bueno, tamén, bueno, dicir que fomos a verla en compañía, así que intentamos non falar moito do tema, o que pasa que as caras falan. Xerxes, Iago, atende que o que dixerxes, porque eu tamén escoito un pouco de ruido no teu son. Sí, vale, pois isto cedo rápido, o sea, a nivel que son un robot. Moi ben. Vale, ahora vou. Nada, contar un pouco. Ti que andabas xogando, John? Ben. Pódese facer spoilers do filme de Mario ou ainda non? Ainda non. Vale. Pois, por cousas que non teñen absolutamente nada que ver con este filme, estou xogando este xogo de aquí, o Starlink. Que se vexa. O Starlink Battle for Atlas. É un xogo bastante bello. Teño esta edición, que é edición da Switch, porque ven cun Arwing de xoguete. É un xogo feito por Ubisoft, destes de cando foi a febre dos xoguetes que poñer, non? Tipo Skylanders, Disney Infinity, os Amiibo. Pois isto tamén quixeron facer unha cousa semellante. Só que non tivo absolutamente nada de éxito. Entón o xogo, un ano despois, estaba este pack aquí, super guai coleccionista con todo isto, por 7€. E por 7€ dixen, pois, un Arwing de Fox por 7€, préstame, e comprei. É un xogo que é multiplataforma, mas o que ten a edición de Switch é que ten Star Fox, contido de Star Fox. Metido así un pouco de maneira trapalleira, mais ten. Non xogara a este xogo desde que comprei hai, non sei, canto, 5 anos, 6 anos. Non xogara ata que, pois por cousas que aconteceron que non teñen absolutamente nada que ver co tema de hoxe, decidín probalo para ver como era. O xogo é unha merda, así en resumo. É un mundo aberto, con varios planetas, vas polo espazo e tal e cual, mas ao final é todo o tempo é de ir do punto A ao punto B, facer algo, volver, ir a outro sitio, facer outro algo, volver, todo así como misións moi, non sei, moi sen máis, moi sen algo. E nada, se tendes pensado xogar o xogo non o pagades, e se tedes oportunidade de comprar a edición de Switch, polo menos tendes unha figuriña dun Starwing da nave de Fox que é bastante chulo. E ata aquí a miña review. Vale. Non sei se me escoita xa con máis xeito. Vale, ahora está Lara muteada. Pero bueno. Perdón, tiña ruido. Nada, non, hoxe o día do son. Demais. Lembradvos a que me interrumpín eu mismo co audio, que nos tedes en @recunchogamer para máis contidos sobre RCS, tanto en Instagram, TikTok, Twitter ou Blue Sky, donde aí depois deixamos preguntiñas e máis. Esta vez deixamos pregunta por TikTok e a verdade é que responder por TikTok. Así que logo iremos tamén cas respostas, que tamén cada semana, cada martes, pois deixamos unha pregunta co tema que habíamos falar. Por non enredar moito máis, non imos entrar moito en spoiler directo,
Sí que falaremos de cousas que xa se saben, porque Nintendo as puxo a coñecemento da fase por tráiler ou por cartaces presentando personaxes e demais. Así que, bueno, pues hai algunha personaxe que anunciou Nintendo, nos vamos a falar, que non sei se xusto mencionaches mentre estaba eu sen oírvos, porque estuve en 15 segundos sen oírvos, porque non vos aguento, eso que pasa. Pero bueno, vamos co mundo do Mario de Film Galaxy. Música que escoitamos do arranque desta filme, Brian Tyler, que repite na banda sonora, pois pillando así referencias un pouco de distintas melodías da saga Mario. Se vos parece, comenzamos normalmente con novas, pois podemos un pouquiño co que é a parte máis de novas de que nos dixe isto, que basicamente que está funcionando moi ben o filme. Básicamente está en 5 días alcanzou 372 millóns de billeteira a nivel mundial. Creo que un poquinho menos que a anterior, pero a anterior xa fora como un tiro. Creo que anterior está aos 400, está en 372 tamén en 5 días. Se non me engano xa superou entón o filme de Sonic 1. No, total, sí, claro, sí. A ver, a de Mario primeira non xogas a iso, John, que facerte dano. Creo que a primeira supera as 3 xuntas, se falando así rápido. Mas que en 5 días supere xa toda a billeteira do primeiro de Sonic. Bueno, non pasa nada. A sonicidade frágil non é para isto. A cousa é ter unha mellor peli, que eu creo que pero isto xa é outro tema. Non, se eu teño un hot take que este filme é mellor que os de Sonic, mas en fin. En fin. Dicir que o orzamento deste filme creo que estaba nos 110 millóns, co cal xa está funcionando ben. Xa vai po peto de Miyamoto e do señor de Illumination. E ademais, co cal, bueno, pois eso. Non sei que tal, vou indagar. Hai outros índices como é, por exemplo, a valoración en CinemaScore, que fera un pouco de como a recepción do público. Entón, normalmente, se ten unha percepción baixa, pois é posible que non aguante con tan boa nota nas vindeiras semanas. Pois sí é certo que, ao final, Super Mario Galaxy está aí. Bueno, ahora pillo yo relevo a Hoppers, creo que era así a película infantil que había, que era de Pixar, esta que está vendo nas últimas semanas. Entón, bueno, Hoppers se leva unhas semanas, co cal tampouco ten unha competencia directa recente, nin creo que a teña moito máis este mes. Nos cando fomos, bueno, direi que na nosa sala non era máis ateigada, pero bueno, nas outras salas que había na Coruña sei que tamén había bastante movimento porque informaron fontes. Bueno, non sei se queredes facer unha sinopse primeiro da película para que non vira, pero bueno, basicamente a quen se anima que para facer unha sinopse debería haber unha historia, non? No filme. Cal é a historia do filme? Porque a mí non me quedou nada claro. A ver, comecemos é a de sempre. Ah, sí. Claro, Rosalina. Hai que salvar a princesa. Rosalina de Castro. Bueno, Estela, para que non vexan que están. É dicir que me parece máis acertado o nome Estela neste caso, pero bueno, isto é unha cousa miña. Pois eso, que ven neste caso Mini Bowser Jr. O Mini sobraba Bowser Jr. Rapta, porque isto é Mario, que pasa aquí? Con que motivos? Non o sabemos moi ben. Porque vimos do primeiro filme en que Bowser está capturado no castelo de Peach. Entón, o fillo de Bowser, que é Bowser Jr., do que non se coñece a nai, por algún motivo, decide que quere rescatar o seu pai e quere facerlle xustiza e quere que o seu pai se sinta orgulloso dele. Entón decide raptar unha princesa porque o que se fai para que o teu pai este orgulloso de ti, tes que raptar unha princesa. Pero que se fai na familia Bowser, o sea... Non sei, eu veño da familia desestruturada, non sei o que hai que facer para que o teu pai che diga que está orgulloso de ti. No caso de Bowser, é raptar unha princesa. Ou facer unha balada a piano. Sí, que neste caso... O que me sorprendeu deste filme, e vou falar do que me apetece. O que me sorprendeu é que non houbo canción neste filme. Houbo un pouquiño de melodía reminiscente da canción de Peaches Peaches, mas non houbo unha nova canción, unha nova melodía. Sí, o cal, bueno, podemos meter no tema da música xa se queredes, así por valorar cousas sen orde. Non houve unha cousa que se criticou primeiro, que a min tampouco me super molestou, que tampouco
tira moito de melodías dos 80. Na primeira sonaba un Take On Me, por exemplo, dai Ajá, ou alguna outra cousa máis. Neste non pasa tal cousa, se non lembro mal. Neste música xenérica que non sexa de Mario. Para acompañación, non. Non, sei que cantan a canción de That's Amore. Na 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 That's Amore. Sí, bueno. Pero é unha referencia a un xogo de Mario en que, porque a letra está cambiada nesa canción, e unha referencia a un xogo escuro de Mario, non me lembro cal deles. Se é un Hotel Mario ou un destes así. O Luigi's Mansion, que é bastante oscuro, sí. Bueno, da música, non sei que vos, por exemplo, vamos ca música está, xa por ir por experiencias tal. O sea, sigue sendo mellor que as de Sonic, por exemplo, porque sigue pillan bastante referencia. Neste pareceme que era menos na túa cara. Co cal guai. Que a comparación constante cas pelis de Perdón, Sonic. perdón. No me parece mal, pero é como aquí temos o línea. No. Espera. No, pero bueno, neste caso ou nas de Mortal Kombat tamén vale. Neste caso pareceme que están así como máis escondidinhas, o sea, creo que está ben feito, porque creo que ademais se adaptan, cando era referencia se adaptaba bastante ao tono que está pasando en pantalla. Por exemplo, aparece en varios momentos o tini, nini, pero encaixa ben co que está aparecendo en pantalla, co ton. Claro, que o que me gusta é que non meten esa música de maneira forzada, senón que está a música de tensión de tal, e meten iso como un apuntamento, non como unha citación. Un momentiño que soa tiriririri e xa está. E continúan coa música ambiental do propio filme. Creo que está máis orgánico nese aspecto. Tamén destaca menos. Por noutro sí que lembro que no proceso no anterior desde que iban desde a vila e dos cogumelos hasta arriba ao castelo, métenche a do World, a do non sei, a 3D non sei que, tres melodías por ir polo medio che entran. Que dis, vale, xa está, para colle unha melodía de dame acción, non me des aquí. Dame melodías. Para min que esta vez, igual que a canción, non se atreveron como fixeron ca de Peach, porque eu creo que a de Peach petou no tanto que igual dixeron non nos vai a sair outra vez este. Pero que intentaran algo que máis sería. Porque a verdade, claro, por exemplo, Jack Black nesta non está tanto, entón claro, hai que máis personaxes. Creo que tamén un dos problemas que ten, que hai moito personaxe e hai ao mesmo tempo. A ver, temos que ter en conta que este filme bebe daquela escola de filmes dos anos 80 que son basicamente anuncios moi longos para que os nenos compren cousas. Nos criámonos disos. Power Rangers, que é unha serie que me encantaba, é precisamente iso, un anuncio moi longo de xoguetes. Pois isto pasei o mesmo. É un anuncio moi longo, de feito xa anunciaron un pack da Switch 2 co Mario Galaxy 1 e 2. E basicamente é porque meteron unha personaxe nova que non é do mundo Mario, porque van sacar un xogo novo desa franquía e queren que as crianzas estean familiarizadas coa personaxe para que compren os xogos desa franquía. E por iso meten personaxes dun lado, do outro e fan e tumberalla. Se vos vede, como dicía, que hai moitas personaxes, podemos falar un pouco das novas personaxes que meten nesta película. Primeiro caso, vemos por de como aparece en pantalla. Primeiro tenemos a Rosalina, ou Estela, segundo lle chamaides. Este caso interpreta na versión a original poñen que a estadounidense, que era Brie Larson, coñecida por Miss Marvel, por exemplo. Sí. Mister Marvel. Miss Marvel. El Capitán Marvel. Capitana Marvel. Miss Marvel é outra. Sí. Sí que xa contei eu aquí neste podcast a historia esta de que se enfadara co seu mozo porque estaba xogando Mario Galaxy. Non sei se lembrades esa anécdota que contei neste podcast. Eu non. Vale, pois nunha entrevista contou que nunha entrevista de hai anos, antes de todo isto, contou que un día estaba na súa casa xogando Mario Galaxy, estando nas últimas fases, que son como super difíciles e hai que repetir moito tal, e ela estaba como frustrada, non? E morría, tentaba outra vez e tal,
E o mozo dixolle algo como: a ver, non tomes isto tan a peito que é un xogo, cálmate. E dixo ela: pónteme fora, que estou xogando Mario. E botouno da casa. E pareceme moi ben, e desde entón esa muller é un referente para mí. Que os pareceu que fixeron co personaxe de Estela? De Rosalina? Eu aí deixo vos falar a vos porque eu son dos primeiros Marios de todo, despois deixei de xogar. Entón, teño aí perdidos un montón de personaxes que para mí non son tan familiares. Pois deixo tillo porque os Galaxy... Sí, eu tampouco é que xogase moito os Galaxy. De feito, coñézome esa Rosalina por outros xogos, polo 3D World ou así. É que é de dicir que o que... Bueno, pues ten a súa historia de que lle conta un conto os lumos, os bichiños estes, as estreliñas estas, lumas. Bueno, como se chama? Minions Estrelas. Sí, pois contalles o conto tamén como no filme e a súa mamá que cuida deles. E basicamente o argumento por esa parte, a personaxe ven sendo o mesmo. O que fixeron aquí foi darlle esa volta de spoilers que cambian o que... Podo contar? Podes contar de unha maneira que a xente que hubiera sabe o que non, vale. Non? Pois danlle un lore, non? A Rosalina que non existe nos xogos. Mais que nos xogos, cando se creou esa personaxe nos estadios iniciais, sí que tiñan en mente facer iso, non? Que se lore esa relación desa personaxe con outra que fose real. Só que non o fixeron nos xogos e recuperaron esa idea para o filme. Pasa que, claro, contradí directamente os filmes o lore dos xogos. Que tampouco que importe moito, non? Mais pois cada cousa pode ser o seu. A min, de deseño, eu Estela sí que, por exemplo, nos Mario Kart é dos personaxes que só acostumo pillar, e máis estéticamente gustame máis tal, pero neste non me pareceu, igual que outros personaxes do filme, pareceme que luceme en 3D, dela vina rara, tiña aí un pouco, non era un Canny Valley, o sea, non o vaniquetante este, pero non sei, o vestido falle costuras raras que estou vendo aquí, máis tal, non sei, pareceme raro. Fun fact, sabedes por que Rosalina é máis alta que o resto de personaxes? Por que leva tacóns? Non, porque cando estaban desenvolvendo o xogo, o que estaba desenvolvéndose ao mesmo tempo o Mario Kart. O Mario Kart, non me lembro se o Double Dash ou o da Wii, un destes dous. O da Wii será. Sí, e entón dixo o creador do Mario Kart, dixo, mira, esta personaxe vai ter que aparecer en máis xogos da franquía. E a min vanme facendo falta unha personaxe feminina que poda ir dentro das personaxes pesadas, non como Bowser, Donkey Kong, das que teñen máis peso. E como non ian facer gorda, porque vivimos nunha sociedade gordofóbica, pois fixeron a alta para que pudese pesar máis e meterlo nesa categoría dentro do Mario Kart. Ese motivo polo que Rosalina é alta. Vale. E nada, de verdade, logo eu creo que pasa iso, non me entro moito máis en detalles, pero hai tantas personaxes que ao final tampouco ten tanto o seu tempo. Eu creo que os momentos nos que verían personaxes, que tamén podemos ir co seguinte que aparece deles, é nos momentos que ten o flashback ou barra presentación. O sea, a min cando me funciona a peli, cando investiga un pouco máis nas personaxes, como cando fala esa conexión que falamos de Estela con outros personaxes, cando ou por exemplo vemos o comezo de Yoshi, que tamén, bueno, xa anunciaron nos trailers, e creo que esta parte lle gustou a Lara. A mí encantoume, porque fixeron unha presentación de personaxe de nada, 1 minuto, 2 minutos, 3 minutos duraría, que me pareceu divertidísima, super chula, e xa está, non é máis. E xa queda o personaxe presentado e ala, xa podemos meter no montón de personaxes do resto. Pero gustou moito como fixeron, porque eso, ti cando tes unha primeira peli, tes que presentar as personaxes e introducilas, que lles pasa e como remata, e despois na segunda, claro, xa tes unha morea de personaxes que xa sabemos onde veñen, pero tes que meter personaxes novos, porque neste caso é unha peli de Nintendo e tes que meter unhas personaxes de Nintendo,
claro, podes decir ou os meto no arco argumental, o sea, que a súa historia se xunte co seu arco argumental, ou voumonos meter aquí, pero claro, iso é difícil de facer e de facer unha presentación para min que sexa justificable dese personaxe. E a mí parece maravilloso como fixeron aquí. A mí parece maravilloso, a parte da presentación, o gag que lle puxeron, que é que, claro, é unha presentación que nos vemos como flashbacks, e Yoshi contándolle a Luigi e a Mario a súa historia. Só que Yoshi non fala. Entón, cando acabas de ver toda esa historia, di Mario, bueno, supoño que nunca o saberemos. Nos espectadores, sí. Sí, e aparte dele, eso, sí, que visualmente quedándose un pouco estética, incluso videoclipeira con Yoshi, que non sei se referencia a algo en concreto, porque non sei, pero bueno, simplemente ten un certo estilo visual chamativo e así un pouco cine mudo tamén, bueno, musical. A presentación de Yoshi. E logo, bueno, mantén a nivel de así das habilidade que máis creo que do seu xogo, o de poñer o de comer xente e ter un ovo aí detrás logo con el, pues bueno, digamos que eso se mantén en varios momentos da película con diferentes resultados. A voz de Yoshi é de Donald Glover, coñecido por ser o cantante Childish Gambino, no meu caso coñecido por ser Troy en Community, na serie Community, que é unha serie boísima, e fai de Troy nesa serie, e dicir que foi el que pediu ser Yoshi no filme. El, un actor famoso, renomeado, unha persoa coñecida, pediu ser Yoshi e dixeronlle, sabes que Yoshi só di o seu nome, non? E dixo, sí, tanto me ten, eu quero ser Yoshi. E insistiu, por iso, Yoshi, e grazas a que só di o seu nome, a súa voz aparece en todas as versións, en todas as dobraxes. O sea que outros personaxes teñen Yoshis diferentes. Un pouco momento Groot, non? En Groot. Efectivamente. Bueno, pois de Yoshi imos para o outro que digamos que non apareceu nos trailers, pero xa, de feito, onte xa por redes sociais están poñendo presentación, poñen momentos incluso do seu flashback con outro estilo de animación. O sea que está en redes, xa aparece, eso que se podes papar, que é Fox McCloud, creo que teño os apelidos ben. Fox Macanube, personaxe que ven neste caso da franquía de Star Fox, e creo que dos máis celebrados, chamado Starwing, ou sea, na Europa o primeiro xogo Starwing e o segundo Lylat Wars. Se chamamos así aquí, joder. Sí, porque o nome Star Fox estaba tiñan o copyright outra xente. Entón o primeiro Star Fox é Starwing e o segundo Star Fox, que é o Star Fox 64, aquí foi Lylat Wars. E bueno, aparece aí para min dos mellores momentos o sea, os momentos que máis brilla a peli cando está el por aí, porque é unha especie de Han Solo molón, sí. Máis aínda. Sí, a mí está moi chulo o personaxe de Fox. A mí fastidioume moito, amoloume moito, que o dixesen, porque para mí sería unha sorpresa boísima no cinema. Se non chego a saber nada, cando aparecese Fox, eu ia estar roubaronme ese momento. E que nese caso, aparte de eso, tamén conta rápidamente a súa historia, o contexto para que non o coñeza, que non sería raro, xa que levamos en xogos de este señor desde cando, sen contar os Smash. Pois, sen contar a súa aparición non, desde a Wii U. Sen contar a súa a Wii U. Bueno. Temos o Star Fox Zero na Wii U, pero o Star Fox Zero da Wii U é un remake, reboot, reimagining do da 64, que é un reboot, reimagining do primeiro. Entón, continua sendo o mesmo xogo unha e outra vez, con cousas. Entón, se un xogo novo, realmente novidoso da franquía, desde GameCube. Eso é moito tempo, GameCube de cando é mima. Ti comentabas que comezos dos 2000. Comezos do 2000, buf. Sí.
Comentábase que, bueno, obviamente ahora sí que houve en varias redes sociais pois xente, eso todo rapazada que ahora ya andan poñendo xogos, por exemplo, da Nintendo 64 e demais, que creo está no Switch Online, por exemplo. Decías ti outro día que rumores ou hai por algún leak de que se está traballando en secuela ou novo, bueno, secuela ou novo xogo da franquía. Sí, hubo un leak de Nintendo que anunciaron varias cousas para Switch 2. Unha delas bueno, non vou falar todas. Unha delas é un remake do Ocarina of Time en alta definición para Switch 2 e outra delas é un novo xogo da franquía Star Fox. E encaixa perfectamente porque o timing é perfecto se agora, despois deste filme, no próximo Nintendo Direct, que será daqui a un mes ou así, en maio, supoño que será, anuncian o novo xogo de Star Fox, xa lles vale este filme como promoción, catapulta para ese novo xogo. Sí, a ver que xogo fan, porque é verdade que é un xénero que ahora mesmo non... Bueno, é máis complicado. O Shooter on Rails, sendo eu gran consumidor dese xénero, como Panzer Dragón, que sabedes, pero bueno. Isto creo que serían os personaxes a nivel Mario principais, por lo menos no bando dos boss que aparecen. Logo, non sei, algún podemos ir xa un momento así, se quedes un pouco máis referencias, cameos ou historias por aí. A ver, sobre todo hai unha escena de Peach e Toad que van aí nun sitio con luces e demais, que hai tamén unha serie de personaxes por aí variados. Pero bueno, é un pouco máis xa mundo referencia, máis que teñan unha profundidade. E puñemos este como podía ser outro para conectarlos con a trama. Sí que é unha referencia ao mundo menos un do Mario. Ou un 2. Non, pero sí, ao principio parece o carteliño de un 2, sí. Pero métense claro, pero métense a través da parede facendo o glitch do mundo menos un e polo outro lado pon menos un polo outro lado desa parede. Aparece en grande, que aparece como un cartel acuático dese mundo menos un e pon menos un en letras xaponesas que non sei o que significa. Sí, o do menos un non o do un 2 sí. Sí, pero polo outro lado era o menos un porque é o glitch. Fixeron o glitch. En vez de ir ao un 2, foron o menos un. Bueno, ese momentiño personaxes. É dicir, bueno, xa se viu nos trailers que aínda que se chame Super Mario Galaxy, pois pica un pouco de todo, incluso de xogos posteriores a Galaxy como Odyssey, que aparece no trailer un dos mundos, e que volve a ter algunha referencia máis por diante. Sei tamén nos trailers, as personaxes que aparecen nese mundo menos un, sei nos trailers, non? Non o sei. Penso que sí. Non sei. Non sei. Sei que sabe eso, o mundo este do deserto ca pirámide invertida, sei que sai do Odyssey sai, pero os do outros, outros sitios, outros xefes, non sei. Igual rapidiño. Pasa que eu aí sí que é un pouco dos problemas que teño, que xa me pasaba que anterior, que é un pouco referencias á película, porque se con eles, por exemplo, con Frostmask Cloud, dentro do pouco tempo que poden ter, porque o que dicimos que mete personaxes intentan dar unha personalidade, un fondo e demais, pero hai outros que aparece isto como pode aparecer pois un minion, por exemplo, e xa está. Dame mágoa cando usan esa personaxe sen simplemente, mira, aparece e non ten máis pouso, e pasan un par de momentos na película para min. Sí, a ver, ao final estas pelis tamén son... Xa pasaba ca primeira, volves unha especie de competición de referencias que ao final, eso, para os veteranos, pois revisar despois a peli, unha excusa para volver a ver a peli e buscar as referencias que se escaparon na primeira, todos os pequenos detalles. Claro, ao final é eso, é unha peli que bebe dun lore enorme, pode por miles de millóns de micro referencias e macro referencias de todas as que queira. Sí que é verdad que poden chegar a saturar, pero eu, por exemplo, desconecto. Chega un momento que desconecto e digo, xa nalgún momento xa volverei a ver a peli, xa as pillarei as que me queden ou as que non. Pero sí que é verdade que nestas pelis pasa eso. O sea, ao final é referencia, micro referencias, porque sempre vai haber un espectador que a pille, que agradezca, que se ríe,
Entón é un pouco así, o que pasa que sí que é verdad que a peli pode chegar, se estás a eso, pendente de eso, podes te saturar moito. Claro, mas eu penso que precisamente iso funciona o filme a dous niveis. Ten como dous públicos, un é o infantil, que a peli como é ritmo rápido, unha cousa, outra, acción, tal, non dá tempo que te aborrezas, non? É moi para crianzas hoxe en día. E por outro lado, ten para a xente como a nós, como a min neste caso, que ten moitísimas referencias para que cada vez que haxa unha referencia, de repente sexa como ¡ah! Mira quen apareceu! ¡Ah! Mira! Mira, pintou coa brocha e ¡ah! Sí, entón, tal cual. Pero creo que eso fai no medio da primeira e aínda así creo que ten máis sentido, o sea, ten máis pouso a historia da primeira, porque é verdade que entramos xa en un momento cousas que non. Que fecíase que unha película para crianzas tal, pero logo para non funciona a modo referencias, pero estaría guai que funcionase algo máis que se fose referencias. Tamén unha semana mala que eu puxeme a ver a de Zootropolis 2, tamén veño de ver K-Pop Demon Hunters outra vez, que é maravillosa. Entón, claro, é que claro, a nivel de personaxes e demais, É que non podes comparar as guerreras da K-pop con nada, está a outro nivel esa película. No, bueno, xa, pero Zootropolis tamén está moi ben. Tamén hai Pixar, non? Zootropolis, que a veces mis locales son de Disney e de Pixar. Bueno, mas estamos falando de Illumination neste caso. Tú viches as pelis dos Minions? Sí. As pelis dos Minions non teñen historia tampouco, son banana! E xa está. Claro, no, por eso tamén mago que non estuvese Ángela, porque estaría aquí primeira de que se comentou tal. Pero ainda así, creo que se pode pedir un poquinho máis. Sobre todo, quero dicir, porque, por exemplo, hai algún pequeno esbozo de arco argumental, por exemplo, con que queren facer con Mario e demais. E ao final, tampouco é que nin avanza, o sea, no, hai cero arco argumental ou de arco de personaxe, quero dicir. Arco de personaxe que avance algo, si hai unha trama de acción e demais, que, pero os personaxes non hai ningún que evolucione. Eu creo que esta peli é a historia de Peach. En Mario e Luigi están aí, pero para mí foi esta peli a historia de Peach, non quen evoluciona, quen descubre cousas de sí misma, quen marcha cara adiante e arranca é Peach. E Mario e Luigi nesta peli están aí. E Bowser, pero realmente quen tira do carro da historia aquí e quen ten unha trama é Peach. Sí, ou incluso Bowser ainda ten un pouquiño a carración. Bowser ainda ten, sí, o seu arco de co seu fillo e que os flashback, ves, o flashback, e que o mellor son os flashbacks cando intentan contar cousas de antes. Pero os procesos polos que pasa Bowser tamén, pero é que nesta peli Mario e Luigi non teñen ningunha evolución ou cambio ou arco. Eles están seguindo a historia que arranca Peach. Entón, para min en esta peli realmente é que é a peli de Peach. non é os outros dos están aí, sí, pero uno é o carro de que lle está pasando a Peach e tiran pa diante, o sea, non. Entonces a eles realmente non lles pasa nada. A quen lle pasan as cousas é a Peach e a Bowser, pero non a eles. Entonces a mí molame a peli precisamente por quizás porque lle quitou ese protagonismo a Mario e a Luigi, que son o centro da historia sempre. Pero realmente é que para min o peso da historia desta película é de Peach. Eu agradecino moito que se diga, porque para min que eu que xoguei sobre todo os primeiros xogos, Peach era eso, a persona que ir a rescatar sempre. Entón eu agradecín. Para min esta peli é a peli de Peach. Non Mario e Luigi están unidos ao carro de acción, nada máis. Non hai ninguna evolución como na primeira que eso, pois Mario evolucionaba, Luigi tamén, non, aquí realmente os personaxes Mario e Luigi son constantes toda a película, non hai ningún cambio para eles. Pasa que fan un amago aí moi tonto, que non, tan ao comezo que non sei se pode contar, pero bueno, intentar aí un intento Mario, de feito, claro, logo é un pouco tamén o running gag de conversación entre eles entre Luigi e Yoshi tamén, que me dá un pouco preguiza, porque é moi... Estamos en 2026, señores. Sí. Iso sobra moito. Bueno, como os ratas princesas, eu que sí. Pero bueno, ti como ves, John? Xa, pero co tema de ratas princesas sí que lle dan un xiriño, porque ratan, neste caso, ratan a princesa para que sexa a fonte de enerxía. Non.
non porque raptar porque sí, senón Sí, ten unha pero explicación. hasta que punto máis estás alá. objetificando aí un poquillo tamén, en vez de ter Pero- unha estrella máxica como na primeira, pois tes unha Pero en así princesa. raptan a princesa, pero hai a que vai salvar é outra princesa, sabes? Sí, sí. Entón, por eso digo, para min esta peli é a peli de Peach, os demais, de Peach e de Estela, os demais están aí. E tamén me mola moito todo o que pasa con Bowser, porque sí que pasa aí por un arco de cousas Sí. moi chulas. Pero eso, despois os outros personaxes non están igual que sempre. Yoshi é o que é. Despois tes, pois eso, a Fox que mola moitísimo, vai metido, é unha chulada de personaxe. E todo o que pasa alrededor de Fox además é super chulo e super gracioso. O sea, Sí. porque pasan un montón de cousas relacionadas con él que mira que tampouco sale tanto, pero todo o que pasa relacionado con él é super gracioso, ten moitísima chispa. Entón, para min, o que me chamou a atención desta peli é eso, é que dixen, é que igual, se non están nin Mario nin Luigi, tampouco pasaba tanta cousa, sabes? Entón, chamoume moita atención por eso, porque para min é a peli de Peach. Entón, Sí. e ten a súa parte de acción ela soa, o sea, con Toad, sen os outros dous, entonces para min está moi, a min eso encantoume na peli. E probablemente haberá moita xente por aí que este ladrando precisamente por isto, pero Oxalá. Non vi moito, vi máis ladridos na primeira, cando facía a mitad, de verdade, que eran menos tal, pero bueno, tampouco entrei moito non fai falta entrar aí. en ladridos. Non, pero está ben, sí, o que dis, esa análise de que este filme son a historia de dúas princesas e Frozen con Mario por aí facendo cousas ao redor. O sea, Mario Sí que- Olaf. Sí, non, yo sí, Olaf. Xa. Mas, sí, claro, se cadra, se non quixesen facer un anuncio longo, quixesen facer filmes de verdade, con este filme daban feito 2 ou 3. Non, pois, unha historia máis bonita, unha historia entre con Peach facendo todo iso, máis centrada en Peach e no seu lore, a súa historia. Outra historia con Yoshi, que Yoshi é moi secundario. Para tanto como lle fixeron hype no final do primeiro filme, ao final é como, vale, está Yoshi, se non estivese non pasaba nada. O filme continuaba igual. Ahora que falas de igual daba chepa 2-3 películas co material que tes neste, é que me pasa un pouco eso. A ver, aquí temos o McAfee como é Super Mario Galaxy, lembramos o xogo de Wii, pois xoga moito de pequenos planetas con moitos microclimas, tal. Entón tes aí unha baza de que pois podo facer aparece isto, tes feito por iso encaixe un poquinho tamén o personaxe Star Fox e demais. Pero tamén hai un momento en que xeográficamente a película é moi confusa e moi, xa está, parece que hai un, digamos, que o vehículo no que van os malos ahora aparece, non sabes onde está, pero da igual, sempre aparece, sí. cando quera aparece. Entón, encadenando un pouco tamén que a parte da acción, que a min me pasa a veces que as escenas son coreografías super bonitas, super chulas e demais. O que pasa que non sinto ningún risco de dificultade nas accións. Pareceme que todo moi fácil, que é un problema que teñen tamén moitas de Marvel e demais. Entón, en animación, claro, é preciosísimas as coreografías, Peach co paraugas e demais, O sea, visualmente son moi ingeniosas, pero falta un pouco esa narrativa de estáme costando ou que igual avanza algo a propia trama dentro desa loita. Non, é simplemente floitura tal. Entón, é un, sí, bonito, pero logo me deixa moi... xa pasou a acción. Bueno, sí, bueno, estamos no minuto 20 da película, van sair pa diante. Xa está, sen ir a nada concreto, que non sei se hai algo nada 20 tal. Entón ten un pouco ese problema. Primeiro, ubicación espacial de onde están as cousas, porque digo, vale, teñen a Estela, onde está Estela? Bueno, non sei, ahora lo hizo un mago, como dirían, non sei eso. Que a acción pasa un poquinho eso. Pero igual é unha cousa miña que tamén pasa con, xa digo, moitas sí. Pilas de superheróis. No, sí, a verdade é que sí que tes razón, son máis son máis escenas de acción para que sean visualmente chamativas que non para provocar estrés na historia. Entón, e además neste caso recréanse moito nesas accións que son combates de plataformas, totalmente. Entón, é máis un exercicio visual
que non realmente non son combates de meter estrés na historia. Con algunha chiscadela, así, algunha referencia a Super Smash Bros. Nas escenas de acción. Sempre hai algún xesto, algún tal, sí. Hai un momento en que Luigi, non vou dicir onde, pero hai un momento en que Luigi fai unha pose en plan, que é talmente trailer de Super Smash Bros. Eso, e logo tamén algún momento que xa é moi meta videoxogo, por aí hacia o final tamén. Pero bueno, tamén na anterior tamén xa facían isto de poñer, por exemplo, o plano en lateral, imitando o 2D de máis. Tamén aquí se recupera un poquinho. Pero bueno, eu eso, a min pasa un poquinho nesta que eso, que ao final hai moita cousiña, pareceme que é máis interesante cando se toma un pouco máis de calma, pois eso, explora un poquinho os personaxes e demais. Claro. Incluso que non coñeza a Estela ou a Rosalina, pois igual se non coñece o xogo, digo, bueno, vale, pero esta quen é? Eu entendo máis que este filme é o filme que eles quixeron facer porque é o que quixeron facer. Eu penso que filme con máis historia será o de Zelda, que se ve no que ven, que sí que terá unha historia máis para un público máis, non digo adulto, pero sí como máis que quere máis historia. Isto simplemente é un anuncio longo de videoxogos. Queremos vender xoguetes, queremos vender videoxogos, queremos vender Switch. Vamos meter personaxes que fagan cousas guais, que teñan frases para que despois as crianzas podan repetir, e moitos gags humorísticos, e moitas referencias aos xogos, para que a xente adulta que xoga os xogos diga, ai, mira, isto, e que lle diga ás crianzas, ai, mira, isto deste xogo, mira, vamos xogar este xogo. Como vou facer eu cos meus sobrinhos que os vou por a xogar o Star Fox? Cantos vexo. Porque foron ver o filme, encantoulles, obviamente. Custoulles máis este que o primeiro polo simple motivo de que este é o último que viron. Entón, as crianzas son así. Como este foi o último que viron, pois é mellor que o anterior porque está máis longe. E gustoulles moito o personaxe de Fox, que non sabía nin quen era nin nada, entón agora toca o tío John ilustrar, non, educar os seus sobrinhos en quen é Fox McCloud e cal é o seu xogo. Pois non sei se queres xa ir cas conclusións finais, alguna cousiña máis o chamar. Eu xa digo, a min deixome un pouco pouso da mesmo pouso que a un, só que esta non ten un pouco máis aburrida, incluso, porque vi menos referencia clara para min, pero tamén porque non controlo tanto material de época GameCube, Wii e demais. Tiña máis ano anterior. A historia parece máis clara contada na anterior. Parecéndome logo máis chulo nos momentos esos flashbacks cando afrontan un pouco as personaxes, creo que aí funciona mellor que a primeira. Pero bueno, quen viu a primeira ben, esta non lle vai parecer moi diferente, creo. Eu a min pasouseme moi rápido, a verdade que pasei super ben vendo a peli, así que non teño queixa. Sí, eu tamén. De feito, isto é en popular opinion, que o Iago non concorda comigo, que eu querería que os filmes de Sony fosen así tamén. Fosen referencia a videoxogo, moita música de videoxogo, moito unha cousa, outra de videoxogo, veña, tal. E non tanto facelo un filme e buscar facer un filme baseado no videoxogo, senón eu quero o videoxogo puro duro aí metido, referencia pa. Para máis detalles mandamos vos a Outeiro Verde, o último capítulo, non falamos da de Sonic 3. Eu prefiro que me contas personaxes que atraten comimos. Metemos a Shadow, vale, vamos contar o de Shadow ben. Pois xa está, así. Para mí creo que están facendo ben nas medios. A primeira Sonic podo decir que parece máis frouxa que a primeira de Mario, por exemplo, eso sí. Pero logo creo que están facendo mellores cousiñas. Pero bueno. Vamos por redes sociais, como non todo o mundo foi a ver o filme nesta semana, así que se nos dixo alguna cousiña por aquí. Por exemplo, Jenny Dorf dixonos que a filla pasou no pipa. Ela non sabemos. Se queres contestarnos, xa nos conta Jenny. Nada, non sei se alguén do chat tamén comentou algo por aquí. Bueno, fixo, creo que era unha brincadeira que nos comenta por aí Xerxes, que dixo reguleiro, pero non o vin, nin penso ver. Ou non sei se se refire ás peles de Sonic. Bueno, xa que nos confirme será
de verdade que viu ou non. E demais. Tenemos o momento ahora da listaxe. É que claro, dixemos que crede susto ou morte. Escollaste morte. Vamos a morte, a ver que sale. Veña, vamos ca música de listaxe. Esta non é música de listaxe. Esta sí, veña. Lembrade no chat que tamén pode botar unha man para a listaxe doxe. Non se fixo esta fixo, bueno, en contexto sí, Ángela, cando fixemos un Battle Royale fixo alguna cosa parecida, pero bueno, dixestes, para mal e negativo, vamos a facer a lista negativo. Hoxe quero pedir o top 10 películas con menos puntuación, pelis de videoxogos con menos puntuación en Metacritic. Entran películas lanzadas no mercado estadounidense, por lo que recolle aquí Metacritic. Daremos unha pista. Lara ten bastante traballado este tema, porque xa fixemos podcast sobre o tema. Entón, sabe por onde comezar. Eu darei vos pistas porque hai un patrón por aquí que vos pode axudar para un par delas. Direi que creo que é máis fácil de acertar en total este que o de Top 10, porque Top 10 hai como 3 xogos aí. Top 10 pa ben, máis complicado. Porque había 3 aí cousas que digo, non sabía ni que era un videoxogo. Entón aquí, bueno. Quen abre lume? Eu vou dicir Fogo, perdón. a de Alone in the Dark. Alone in the Dark é un Tasty. número 1 de ultimísima con un 9. Alone in the Dark, das 49 pelis que valoran aquí en Metacritic, evidentemente está con un 9 de Metacritic. Direivos que se fixemos todos de vez para arriba nin chegamos a probado, o sea, non todas están aprobadas. Moi ben, perfecto. Dale, John. Difícil de superar. Eu vou dicir o filme de Street Fighter, o de Jean-Claude Van Damme. Non é ese filme de Street Fighter. Entón vai ser a de Chun-Li. Tasty. Street Fighter, a lenda de Chun-Li, estaría no posto 6 pola cola cun 17 de puntuación. Quedamos con esta cousa de segundas partes. Xa. Nunca foron para outra cousa que non fose este ranking. Dicir que está dobrado galego este filme. O de lenda de Chun-Li está en galego, non sei que vos de meira. Sí, seguramente se o en galego que está máis baixo. Dalle, John. De momento temos Uebol e segundas partes. Con iso tedes para traballar, eu creo. Eu vou tirar de clásicos, vou dicir o filme de Super Mario Bros. O bello. O bello, no, que va, non está por aí. Ten que estar máis para arriba. De feito, estou vendo aquí Silent Hill, a de 2006 está baixísima, non está por pouco. Perdón, é que acabo de ver aquí no 13. Vale. Mortal Kombat 2. Mortal Kombat 2 Tasty. está no 2. Mortal Kombat Annihilation de 1997 ten un 11. Overwhelming Dislike, que chaman aquí. Bueno, pois eso. Bueno. Non ten moi ben. A ver, eu non vi ningún, mas ten que haber algún de Resident Evil. De Resident Evil non hai ninguna Resident Evil no top 10 pa mal. Ninguna. Non, aguantan. Vale, pois seguindo con Uebol, vou dicir a de Rampage. Rampage non é de Uebol, creo. Pero non está Rampage. Está. Vale. Sí. Seguido con Uebol. Se dades. Hai algunha de Final Fantasy por aí? No, Final Fantasy creo que só hai unha que entraría aquí. Non sei se entra en Chile, pero bueno, non está. Forza Interior non está no top 10. Esa era a que decía. Que máis? Vamos a ver. É que son demasiadas películas malas. A de Need for Speed.
Need for Speed non está 21 para ben. A ver, por ir pistas. Segundas partes, quedamos aínda unha. Queda moito huevo. Unha delas, por exemplo, dun xogo de Sega. Finais dos 90. Xogo de Sega. Xogo de finais dos 90. Dixestes antes Resident Evil, pois é o máis parecido que ten Sega. De temática. House of the Dead. House of the Dead. Tasty. Posto número 3. Maravilla de película. Para mí como comedia involuntaria non merece un 15. Non merece un 15. Quedan aínda de V-Ball 3. Ostras, que xa non me acordo todas as Son películas cinco. que ten ese señor. Son 5 de gol. Logo, por exemplo, hai unha que era Star Wars mal, dunha saga de tipo Star Wars dos 90, que saiu en PC. Ostras. StarCraft. Existe filme diso. Non StarCraft, era simulador, era un pouco simulador espacial, un pouco estética Star Wars, pero como máis seriote. El xogo saiu en PC principalmente, ainda que logo tuve algunha versión para Mega CD e demais. Pois non cae. Non Non, caemos. non Bueno, sei. vamos. E non hai ninguén no chat falando. Xente, Non hai- chat. Espera, como vamos por aquí? 1, 2, 3, non sei que. Vale, ainda temos dúas segundas partes máis, perdón. Tomb Raider 2 non estará por aí, non? Tomb Raider 2 non está neste. Unha delas é dunha de terror que logo tuvo unha segunda parte que foi directamente a vídeo. Falamos de 2012 por aí. E que volveu ter outra peli fai pouco. Esta franquía. Terror. Non é Resident. Silent Hill. Silent Hill Tasty. 2 Revelation, que saiu directamente para vídeo. Está no posto número 5. Spoiler, Sean Ben volve a morrer. Ben. Imagino. Nada, pois esta tamén flouxiña. E quedaríanos 3 de V-Ball, creo, ¿no? Sí, esta. Hai unha que está Jason Statham. De ver se acorda. É que este xogo sí que é do que me gusta máis. É un nome longuísimo, época medieval. Ai, había algo do Rei Arturo por aí. Algo así. In the Name of the King, a Dungeon Siege Tale. Basado no a Dungeon Siege. Este trae no posto número 4. Se quedésemos, na miña mente isto. imos desvelando xa o resto. No quinto estaba Silent Hill Revelation, Street Fighter Chun-Li no posto número 6. Outra que é Wolves, efectivamente, sí. Blood Rain. Non se lembrades. Ostras, É que Wolf fixo todo mal nesta época. mal. Bueno, en outras épocas tamén. Se nos imos, esta que vos decía de Wing Commander, Ostras, posto número 8. Vale. É que primeiro acordarse que había unha, claro, primeiro acordarse que había unha serie de xogos que había Wing Commander e logo que fixeran filme, en plan para muchachada, para rapazada nova, non funcionou ben. E quedaría quedan dous pechando. Unha sería a que din que a peli boa de V-Ball. Co cal, hai unha de V-Ball por aí que está tendo máis puntuación. Que é de Postal. Que tamén o xogo non é tan coñecido, pero este sí que o temos comentado. Creo que comeza cun arranque que ten algo que ver cas torres xemelgas e demais. En fin, bueno, pola imaxe podedes imaginar por onde vai. Sí. E por último, en 10º lugar, tamén unha segunda parte bastante recente, que é a de Five Nights at Freddy's 2. Que claro, non me acordaba nin que saiu ano pasado. A primeira fun vela, de feito creo que tedes crítica na canal de YouTube, por se queredes ver. A primeira estaba xeitosiña. E nada, pois ata aquí a lista pa mal. A de pa ben iba a gustar máis a John, pero bueno. Máis, Sí. No, pero hai cousiñas raras tamén na de top pa ben, pero bueno, se eso queda para outro día ou para outro ano.
No, por aí. Veña, vamos con cancións de despedida de sintonía. Non sei onde está a música hoxe. Definitivamente borré a lista de músicas. Bueno, non sei que pasou aí. Xa está. Hala, veña, chao. Bueno, pois aquí quedou esta edición de hoxe do Recuncho Gamer Podcast. O xa ese máis concretiño a pé. Moi ben, está. Ben, a veces hai que durar menos dunha hora. Como algún videoxogo. Non pasa nada se algún videoxogo dura menos dunha hora. Vale? Un saúdo a o Animal Well. No, Animal Well está moi ben. Pasa que hai un pozo aí, en fin. Lembraros antes de marchar que temos un Patreon, que é patreon.com/recunchogamer, no que podes facer cousas como votar algún dos podcasts dos que falaremos, como é o caso do martes que ven, que falaremos de Beaten Ups, porque iso é o que quixo a boa xente patroneira de que falemos a semana que ven. Así que a semana que ven parad aquí as extremidades, os mellores movimentos de baile ou loita. Falaremos de xogos de loita de andar por aí. John, ti, de conto, anímaste? Que me contas? que faltas por responder. Que temos aí para mirar. Sí, no. Te lo feito. É que deixes a paleita, sí. Conta comigo. Así que nada, martes que ven voltamos neste caso para falar de Beaten Ups e retomamos directos, que estivemos aquí de pausa Semana Santa, mañá retomamos directos mércoles. Seguimos un pouco co Portal e tamén con algún videoxogo en galego máis. Esa vez temos tamén xogalego.gal para que vexades os distintos xogos en galego que tedes disponibles, que seguimos aumentando o número das fichas que aparecen, que hai máis xogos coñecidos, e tamén tedes recunchogamer.gal, que podedes ver pois cousiñas como a crita de Five Nights at Freddy's ou máis vídeos aparte do podcast que temos aí subidos durante o longo destes 5 anos, pois tamén os podes ver cómodamente desde recunchogamer.gal, con varias categorías como xogos retro, listaxes, etcétera. recunchogamer.gal e xa está. Hoxe que hai máis tempo, fago así toda a promo ben feita. Despedímonos os 4. Lara Freya. Non se freya a última hora a conversar. Xa ahora. E nada máis, bueno, graciñas outra semana máis. Nada, ala, a semana que ven máis. Chao. Chao. Auriña. E como sempre agradecer aos nosos Patreon. Mirade que nomes tan fermosos de xente de Patreon, especial o Wii of the Wild. Pero mira que xente que nome tan fermosa, que con sus nomes, xente guapísima. Vémonos no próximo programa.